do Vento naceu no 1975. Abriron os nosos pais e agora seguimos meu irmán máis eu. Cando se fixo esta casa que fixeron meus pais, cando fixeron as ventás, facía moito vento, a tomar as medidas, mandaron as ventás a unha dirección que poñía Casa Muiño do Vento. Isto foi un ano ou dous antes de abrir o restaurante, entón meus pais decidiron poñer ese nome despois Muiño do Vento cando abriron. Levamos aquí 47 anos, máis ou menos. Somos unha familia, non? Temos empleados que levan con nós máis de 20 anos. Nos apostamos pola calidade e sempre procurando ter unha boa relación calidad-precio. Nos dimos a conocer por o tema das ameixas á prancha, que é unha dos platos estrela. Temos unha variedade de 7, 8 ou 10 mariscos todos os días, mariscos de aquí, procuramos traballar sempre produto galego e produto da terra. Outra especialidade de peixe podría ser a parrillada de peixe, que é digamos, un variado, un surtido de peixes do día, vale? Leva 4 ou 5 peixes do día. Logo tamén podemos ofrecer unhas carnes boas de tenreira galega e de cordeiro. Pero bueno, en carnes temos unha carta un pouco máis reducida. Temos unha carta de viños aproximadamente dunhas 500 referencias. E, bueno, estamos apostando cada vez máis polos viños da terra, polos viños tanto brancos como tintos galegos. Os postres tamén, se queres, podes comentar, que son postres o 90 ou 95% son postres caseiros. Facemos unha tarta de filloas que está moi boa, que tedes que probarla un día, que é filloa con crema e chocolate. Logo temos unha mousse de queixo que ten moito aceptación. Esos dous postres principalmente serán os que máis demandan aquí. Nós abrimos todos os días de semana, excepto o lunes, que é o día de descanso. Ahora mesmo nesta temporada de inverno, pola demanda, pois por as noites non abrimos, só abrimos viernes e sábado. E si é recomendable reservar, sobre todo os fins de semana. Podíamos facer un menú con unhas ameixas, un samartiño e de postre unha mousse de queixo. Logo sempre poñemos un cafeño destos de pota e para isto iría mellor un viño branco, pois recomendamos un Ribeiro. E logo, si para o café, solemos poñer un chupito de licores da casa, que temos uns licores caseros moi ricos.